Galicia en bicicleta, sen caer na cuneta. Hoxe, Negreira. Vou-vos enseñar a iglesia de... Como era? San Julián de Negreira. Hai que abrir esta porta, que sona como unha porta do Dark Souls. Este está loco. Nada, para romper os dentes. Eu baixo andando. Mira de que bonita é. Me cago en Dios, quero baixar eu tamén. Aquí tedes a Fuente das Vacas, donde se celebran as victorias do equipo de fútbol. Vou-vos enseñar unha das calles máis bonitas de Negreira. A carreira de San Mauro, unha calle de pedra que acaba na plaza do Pazo do Cotón, que ten un monumento emigrante en homenaje a todos os que marcharon de Galicia. Tomaría un café, por aí. Un café? Un café. Un café. Pero eran horas de comer e metímonos esta pizza. Pizzería Emilio, Negreira. Levo comendo aí as pizzas, todavía están de puta madre. Non me están pagando por esto. Está sendo moi tranquila a ruta. Un día me arriesgar un pouquiño. E decidimos ir hasta o miradoiro de Sopenas. Mira, para os que viven en Madrid. Choveunos. Vou ter que poñer a bici no deshumificador ao chegar a casa. Buah, necesitaba isto, Non hai nada como sensación de adrenalina baixando como un tol. Para merendar, pedras. Pouco durou a felicidade, chegaron as costas arriba. Peligro, gravilla suelta. Xa ves o que me importa a mí a gravilla ahora mismo. Estamos en 13. 13 pernas é o que fan falta para subir aquí. Estamos en 13. Todo por aí vai o río, cara noia. E tamén a mesada de Marcos, polo que se ve. Tenemos que volver a subir todo. Ni va a subir ahora todo lo que hicimos, tío. Vaya puta mierda. Bueno, non é para tanto, sí. Ao final fixemos 65 km con 1300 metros de desnivel. Río Tambre non é como o río Sar, que está cheo de merda. Aprendede os de Santiago.